A Consellería de Política Social financiará a posta en marcha dunha segunda escola infantil pública en Ribeira. A espera de concretar onde se emprazarán as futuras instalacións, o novo centro estará situado en Aguiño e contará con 41 prazas para nenos de 0 a 3 anos. Pensamos que unha parroquia tan importante e grande como a de Aguiño podía ser o lugar para empezar a descentralizar. Pensamos no que é unha guardería de 41 plazas que ten que ver cas 8 plazas de 0 a 1 ano, 13 plazas do que é 1 a 2 anos e 20 plazas do que é 2 a 3 anos, non? Este novo servizo virá complementar a actual Escola Infantil Municipal con 170 prazas e que actualmente ten lista de agarda ante o incremento das solicitudes dende que a Xunta estableceu a gratuidade da educación infantil. Bueno, estábamos detectando xa non só na comarca, senón tamén en Ribeira, que a raíz da gratuidade do que é as garderías municipales, pois xa tiñamos un problema importante para cubrir todas as plazas, non? Política Social destinará 240.000 euros para acondicionar as novas instalacións.